Non poucas veces leituras simples do marxismo ou da loita de clases, ou igual habría incluso que dicir leituras moi interesadas, pretenden establecer unha dicotomía entre a loita polo socialismo e a loita pola soberanía e pola independencia. E buscan acentuar precisamente os puntos de fricción entre ambas as dúas loitas. Afirmacións como que o nacionalismo é de dereitas, que o independentismo divide a clase traballadora, ou que o marco de loita non pode ser nacional, están feitas de costas á análise concreta da situación concreta. A contradición principal, capital-traballo, inherente ao modo de produción capitalista, asume formas específicas en función do marco nacional e da época histórica. Nunha nación colonizada, a contradición nacional é a principal expresión dos antagonismos de clase. Ou, se se quere, como se dixo sempre históricamente, a loita de clases nas colonias adopta a forma de loita de liberación nacional ou de loita anticolonial. Frente ao Estado español, instrumento para a explotación de clase e para a negación das nacións oprimidas, érguese, polo tanto, o proxecto nacional galego como expresión dos intereses do pobo traballador que padece esa dupla opresión. Sabemos que non existe liberación da nación oprimida sen conflito, porque é por medio da súa intensificación precisamente que o pobo galego podrá politizarse. A tomada de consciencia nacional implica a asunción da necesidade do confronto co Estado ocupante e coas súas clases dominantes. As clases traballadoras galegas non dispoñen dun aparello estatal de seu, nin controlan a superestrutura económica, militar, cultural, etc. Tampouco teñen poder de decisión sobre a estrutura socioeconómica do país máis alá da cativa autonomía. Todo o contrario, é o Estado español e a súa clase dominante quen articulan os mecanismos para manter esa dupla opresión. Se dito conflito é, polo tanto, unha loita polo poder, a contradición nacional só pode superarse cando as clases populares da nación oprimida dispoñan dun Estado propio independente. Iso require dunha potencial clase nacionalizadora que poida dirixir o proceso, que no caso galego non é, dende logo, ningunha fracción burguesa, porque non existe, senón a clase obreira e o conxunto das clases traballadoras. O movemento herredista pretendemos traballar no seo da fronte nacionalista, no sindicalismo e no movemento popular todo para contribuir a avivar ese conflito nacional no camiño da súa superación pola vía da independencia e o socialismo. Somos plenamente conscientes de que só hai unha maneira de ser anticapitalistas hoxe nesta terra, apostar decididamente pola ruptura con España e pola plena soberanía. Así mesmo, somos tamén perfectamente sabedoras de que só hai unha maneira de ser soberanistas consecuentes, confrontando co capital e articulando o proletariado galego como suxeito dirixente do proceso de emancipación de clase e nacional.